O Concello de Vilagarcía segue o paso ante as acusacións de Marea Dávila de non cumprir coa memoria histórica. Noutro medio de comunicación, a portavoz da formación, María de la O, acusou o goberno local de actuar con lentitude co cumprimento desta materia. Dende Rabella recordan que xa contrataron a unha asesoría externa para que fixese un estudio exhaustivo sobre o rueiro municipal. O resultado agárdase que chegue nas próximas datas. Hai un contratado, como ben dixen, unha asistencia técnica por parte dunha historiadora que nos vai dar a súa visión como historiadora de que rúas e que rúas non incumplen a Lei de Memoria Histórica. Agardamos que nestes días, neste mes ou principios do vindeiro, este presentado ese estudo e en función deso convocaremos unha vez máis esta comisión de representantes municipais. En total son 7 rúas con nomes de persoas que puideron estar vinculadas ao franquismo. O estudo determinará cal foi a súa relación coa ditadura e se é preciso ou non modificar o nome. Sí que hai certos nombres que é evidente que hai que cambiar de rúas, Almirante Fontán e General Llagüe, eso tiñámoslo claro todos xa no anterior mandato, na anterior comisión, pero sí, como decidimos contratar eso, imos desde logo ter como guía a hora de tomar decisións de cambio de rúas e demais, ese informe técnico que está contratado. Outro dos incumprimentos da vila coa Lei de Memoria Histórica ten que ver coa cruz da igrexa de Santa Eulalia. O goberno chegou a un acordo co arcebispado para retirar a escultura. Hai autorización por parte do arcebispado, o que si deixa claro tamén é que ten que ser algo que acometa o Concello con fondos municipais. En ese sentido, vaise contratar a redacción dun proxecto a un arqueólogo, porque, é unha intervención nun edificio catalogado, como a igrexa parroquial, ten que ir a patrimonio, evidentemente, calquera actuación que se faga, neste caso, ademais, é a fachada, e, polo tanto, iso é algo que vai un pouco máis a longo plazo. Diferente é o caso do busto de Calvo Sotelo. A Lei de Memoria Histórica recoñece que están protegidas as obras cun importante valor artístico. Si é certo que, evidentemente, Calvo Sotelo non é merecedor de ter un busto nun parque público de Vilagarcía. Pero, por outra banda, esa peza é a única peza do afamado escultor cambadés Francisco Asobrei que ten o patrimonio que ten Vilagarcía. Unha vez presentado o informe, será a Comisión de Revisión da Lei de Memoria Histórica a que decida as medidas a tomar. Ao marxe das rúas e esculturas con nomes vinculados ao franquismo, dende a vila e a Iniciativa Cidadá pola Memoria Histórica tamén se están levando a cabo medidas para honrar as vítimas do franquismo. Destacan a placa en recordo das vítimas do franquismo no entorno do Museo do Ferrocarril e o monumento das Rosas Rotas, no Parque de Miguel Hernández.